A Secretaría Xeral do Partido Popular de Galicia, Paula Prado, participou hoxe en Ourense nun acto organizado por as novas xeracións, centrado nas dificultades que a mocidade atopa á hora de obter o carné de conducir en Galicia, unha problemática que non afecta á provincia de Ourense. En Galicia a Xunta teno claro e por iso está poñendo en marcha políticas que favorecen a creación de emprego e tamén a facilidade de mobilidade para os novos. De feito, hai unha axuda para sacar o carné de conducir que xa leva beneficiado a 4.000 mozos en Galicia. Pero neste momento hai un problema e é a insuficiencia de plazas na Dirección Xeral de Tráfico que ten máis de 3.000 alumnos en lista de agarda e tamén a falta de examinadores e falta de profesores nas autoescolas. E hoxe precisamente estamos aquí diante deste Instituto de Formación Profesional que, como decía a nosa compañeira Nicole, é pioneiro nesta formación de profesores de autoescola. Xa hai os 14 primeiros alumnos que saíron deste centro, pois xa son profesores de autoescola e permite facilitar que a xente nova poda acceder ao carné de conducir, que en moitas ocasións o non telo impide que se podan presentar a oposicións ou que podan incluso perder un posto de traballo. En Galicia estamos facendo as cousas ben e, hoxe estamos aquí na provincia de Ourense que, como decía a nosa voceira Ana Méndez, non ten esa problemática. Pola súa banda, a presidenta das novas xeracións de Galicia, Nicole Grueira, puxo en valor a aposta decidida do goberno galego pola FP Dual e, en particular, por un ciclo pioneiro que só existe en Galicia e que se imparte en Ourense. Hoxe vimos aquí a poñer en valor unha acción do goberno, esa aposta pola FP Dual e concretamente con este ciclo pioneiro que só hai en Galicia na provincia de Ourense. Un ciclo que sirve para formar a todos os mozos e mozas que queiran dedicarse a ser profesores de autoescola. Neste senso, este ciclo demostra que a Xunta de Galicia está ao carón dos mozos e mozas e permite que moitos mozos e mozas podan formarse nunha actividade como esta. Ademais, tamén garantiza así o relevo xeracional neste sector. Reivindicar a importancia que significa eso para a provincia de Ourense e a aposta que fixo a Asociación de Autoescuelas para que isto se levara a cabo, co cal significa que temos na provincia de Ourense, ademais, é moi importante tanto a nivel autonómico como a nivel nacional e que non hai listas de agarda e que vai ser a única, como digo, a única provincia na que se vai facer durante todo o mes de agosto sin listas de agarda e sin problemas para que se presenten os exames todos os alumnos que queiran.